Boas noites. Hoxe un día especialmente señalado para falar non só da personalidade do resultado que realizamos as letras galegas o profesor Figueira, sino o feito de que o profesor Figueira Valverde vai nos falar nada menos que o profesor Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega, e que estes días, esta semana, non para de dar conferencias e de sembrarnos conocimientos desta gran figura que foi o profesor Figueira. Por lo tanto, ahora, antes de comenzar a que fale o profesor Xesús Alonso Montero, vai facendo un pórtico o profesor Fiel. Un pouco del pasando como un prólogo que non é necesario, pero que sempre é agradable, non? Así que, cando queiras. Ben, queridas amigas e amigos, boas noites. Teño que presentar a don Xesús Alonso Montero e non vou facer unha presentación clásica, sería unha incorrección, eu diría casi facela, se temos que empezar a ler toda a súa obra, todo o que traballou, todos os feitos onde estivo el de alguma maneira implicados, por tanto non entrarei nesa incorrección. Simplemente vou facer como unha presentación, vamos chamarlle un pouco impresionista, simplemente destacando algúns rasgos da súa personalidade que a mí me ten chamado a atención e que, polo tanto, é o que distinguiría de Xesús Alonso Montero. En primeiro lugar, eu diría que Xesús é, sobre todo, un erudito. Unha persoa que ten uns coñecementos amplísimos sobre moitos temas, pero fundamentalmente sobre a lingua e a literatura galega. Prácticamente todo o que tivo que ver con estes dous temas son motivo de interese para Alonso. Prácticamente desde o Pergameo de Castro Caldelas hasta a última novela que saíu son temas de interese, son temas sobre os que falou ou escribiu. Ainda que evidentemente ten as súas teimas, ten os seus centros de interese, como pode ser Rosalía ou como pode ser Curros Enríquez. Pero, de todas maneiras, en calquera dos temas que trate está o rigor, está a capacidade do especialista de ir ás fontes fundamentais e, sobre todo, quizáis para min o máis importante xa non é a achega importantísima de datos, que iso podría facer calquer rato de biblioteca, senón a súa capacidade crítica que ten para seleccionar aqueles temas que son significantes, aqueles temas que teñen que ver, por exemplo, co centro do seu discurso, co centro do seu interese, a súa capacidade tamén para situar no contexto histórico, económico e social a obra e os personaxes, e, polo tanto, é un erudito, pero un erudito, digamos, intelixente, que ten capacidade para desenvolverse e de presentar os datos dunha maneira atraínte. Tamén eu diría que Xesús é, sobre todo, tamén un clásico. Un clásico xa non tanto pola súa obra, porque este carácter dallo o tempo, e aínda, pois, temos bastante tempo para que Xesús nos siga achegando a súa obra, aínda que creo que ao final vai ser, evidentemente, entrará dentro do canon do que é a nosa literatura, os nosos coñecementos, pero, senón, digo que é un clásico fundamentalmente porque é un amante dos clásicos, é un amante da cultura grega e latina. El entende que todo o coñecemento que temos na actualidade ten os seus alicerces, ten os seus fundamentos nestas fontes. E quis ver a elas e, de alguma maneira, estar sempre renovándose, aínda que señan fontes clásicas, antigas, nunca está de máis volver a ela e enterarse do que ali din os nosos antecesores. Pero, quizáis, de todo isto, aínda o que é máis afectivo para o propio Alonso, que sempre o di, sempre de alguma maneira fai referencia a ela, que é un home, é un marxista convencido.
é un marxista que mamou esta doutrina e a practicou desde moi novo. Pero eu diría que Alonso é un marxista moi dialogante e aberto a calquera outra maneira de pensar. Cando eu penso no marxismo de Alonso, eu casi sempre lembro a Garodí que era un dos marxistas que na época nosa de estudiantes o citábamos sobre todo pola súa capacidade, polo seu intento de diálogo cos cristiáns. O propio marxista, o propio Garodí nos decía que non hai nunca un auténtico diálogo se non se manifesta entre os interlocutores en algún momento a tentación de creer que os postulados dos outros poden ser verdadeiros. Eu diría que Alonso é desta estirpe de marxistas. E o último, para non casarlles sobre a miña presentación, o último que destacaría da súa personalidade, como estamos a escoitar a Alonso e non a leer Alonso, eu diría que é sobre todo a súa retórica. É un dos grandes oradores que aínda nos quedan en Galicia. Galicia foi fecunda en grandes oradores, lembremos máis a Otero Pedrallo, pero Alonso ten o seu propio estilo, é dos grandes oradores que aínda nos quedan. Eu, para esta presentación, dixi, vou mirar que quer decir retórica, porque realmente é un gran retórico neste sentido. Entón, retórica, o xeito clásico, é a técnica de utilización da linguaxe con unha finalidade comunicativa, persuasiva e estética. Estes tres adxetivos son os que ten a palabra de Alonso, porque sabe comunicar moi ben, ten unha dicción moi clara, moi directa, é persuasivo, porque tamén ten unha trabazón lóxica en todo o que nos di, e despois os seus discursos sempre son estéticos, porque é algo fermoso escuitalo falar. Pero que eu, ademais, tamén diría, ao que esta definición aporta, que tamén é informativa, porque tamén utiliza datos que todos coñecemos, ou que alguna vez utilizamos, pero sempre achega algún dato propio, e se non o achega pola novidade do dato en sí, sino pola maneira de presentalo. Por lo tanto, eu diría que a este Xesús Alonso Montero, orador, gran comunicador, gran transmisor de emociones, porque un dos aspectos importantes é que ten esa capacidade de transmitir o que el sinte, o que el vive, é o que temos agora o placer de escuitar. Por lo tanto, moitas grazas, Xesús, por estar entre nós. Boas noites. Como sempre, moi agradecido ao Ateneo e, ademais, sempre fago a mesma observación. Cando veño ao Ateneo, o Ateneo sempre está cheo, non porque veña eu, sino porque o Ateneo, bueno, é un colectivo de amigos e de directivos e de entusiastas de falas Atenea, de inteligencia, en definitiva, que logran que veña quen veña a falar, incluso vindo eu, isto enchese. Eso xa non se ve hoxe en moitos sitios, porque eu non en Galicia, fora de Galicia habitualmente falo en bastantes tribunas e sei que a xente vai minguando notablemente e polo tanto o Ateneo xa queda casi como unha reliquia dos mellores tempos en que os Ateneos que na República estaban tan vencellados á causa republicana e á causa obreira, bueno, daquela, o fervor aquel entendíase, pero hoxe que hai que loitar contra adversarios tan poderosos como é Telecinco, por exemplo, pois realmente que aínda haxa tanta xente nun acto literario, sexa quen sexa o conferenciante, é algo que conforta o corazón daqueles que xa somos veteranos, porque a min quizáis non me queden máis de 40 ou 50 anos de vida, e é de agradecer. Agradezo, como sempre, o Ateneo, porque aquí teño vivido para min xornadas memorables, unha con Isa Díaz Pardo, outra con Marcos Ana, que algúns recordarán aquí, recentemente, hai menos dun ano, creo, na presentación dun número especial da revista Grial, etc. Graciña, Salvador, por levar esta nave. En canto a Díaz Fierros,
non sei se agradecerlle as súas palabras, porque estuvo falando dun señor que se chama como a min, Xesús Alonso Montero, brillante orador, moi erudito, etc. Coincidimos no nome e nos apelidos. Como estimo tanto e admiro tanto ao meu colega, tanto na universidade como na academia, Francisco Díaz Fierros, para que non quede moi mal, e xa que non veu outro Xesús Alonso Montero que el presentou, pois vou tratar de que non quede el moi mal, e o que non veu, que é un informal por outra parte, tampouco hai que deixalo mal porque tamén ten os seus dereitos. E dito isto, como creo que foi Salvador que no dixo, e é certo, eu levo desde hai aproximadamente un mes ocupado bastantes tribunas para falar de Filgueira Valverde. Tanto a nenos de 10 anos o outro día no colexio López Ferreiro, como a sabios doutores e licenciados non hai moitos días en Fonseca, aquí na universidade, en institutos, non digamos en presentación de libros, en mesas redondas, etc. etc. Polo tanto, enténdese que a lección que é o tema que eu sei. O meu problema é se agora son capaz, nun tempo que non sexa excesivo para a paciencia dos que me escoitan, se serei capaz de facer chegar máis que a noticia, o espírito dos asistentes, aqueles aspectos ou aqueles puntos interesantes da biografía e da bibliografía de Filgueira Valverde. Puntos e aspectos interesantes, tanto aqueles que evidentemente son positivos, como aqueles que, se non para todo o mundo, para unha parte dos lectores en Galicia, son un tanto problemáticos. Non é moi doado pronunciar unha conferencia sobre Filgueira Valverde, aínda que neste momento, se os asistentes teñen lido unha parte do que se ten publicado na prensa, xa non digo os libros que se teñen publicado, un deles meu, un libro prácticamente de 300 páxinas, pero de feito desde hai un mes aproximadamente hai un discurso sobre Filgueira Valverde, eu diría un discurso positivo, ou un discurso negativo alá polo mes de xullo e agosto, cando a Academia decidiu converter o nome de Filgueira Valverde no protagonista deste 17 de maio, pois saíron voces discrepantes. Daquela o discurso, polo menos o discurso que parecía hexemónico, era un discurso máis ben negativo. Eu creo que se deu a volta a ese discurso e que desde hai algún tempo as persoas que teñen opinado públicamente, tanto na prensa como fora da prensa, teñen mantido un discurso distinto a aquel discurso cuestionador que vimos no verán pasado. E desde logo, desde hai 3, 4 semanas, quizáis 5, polo tanto un mes antes do 17 de maio, que foi onte, eu creo que o discurso que prevalece, o discurso que parece que se está impoñendo ante a opinión, calquera que non sexa nin profesor de literatura, nin periodista, nin erudito, nin crítico literario, etc., polo feito de ler con un pouco de atención as noticias, os artigos, as semblanzas que veñen aparecendo desde hai un mes sobre Filgueira Valverde, ten unha noción de Filgueira Valverde distinta. Eu publiquei un libro hai cousa dun mes, do que hai xa segunda edición, bastante correxida, porque sempre aparecen grallas, sobre todo nos libros que un escribe un pouco á presa, como foi o meu, e ademais eu escribo a man, entrego ao editor o meu manuscrito, e aí vai, eso crea moitos problemas, porque a xente xa non sabe ler manuscritos. Eu fun educado, decíame miña nai, ti en que manuscrito vas, no primeiro, no segundo ou no terceiro? Era moi importante chegar ao manuscrito terceiro. Bueno, pois eu son dunha lealdade total a aqueles manuscritos, creo que son o último de Filipinas, morto Borobó, que ainda escribía os seus artigos a man, cando era aquí, director del Correo Gallego de la Noche, que doeu, non naturalmente para seguir co facho de Borobó, que ten unha estatura que eu non teño, pero en todo caso, bueno, para seguir na súa liña de manuscribidor de textos.
Filgueira Valverde nace en Pontevedra no ano 1906 e morre no ano 1996. Son moitos anos. Son algo así como máis de 70 anos de produción literaria. Porque Filgueira Valverde empeza a publicar recén chegado aquí como estudante no ano 1922, como estudante de Dereito e de Filosofía e Letras. Polo tanto, aínda non ten 17 anos e xa empeza a publicar nas revistas e nos periódicos da localidade e, simultaneamente, publica tamén en periódicos de Pontevedra. Publica o seu primeiro artigo sobre Gelmírez, algo que ten que ver coa concepción católica da historia de Galicia, en un periódico moi católico que se titulaba Renovación. Podía ser unha casualidade, pero non foi unha casualidade. Se hai alguén, Xúpiter, Carlos Marx ou quen sexa, que desde non sei onde están sinalando co seu dedo cal vai ser o destino dunha persoa, eu creo que no caso de Filgueira Valverde, esa entidade metafísica que desde non sei onde sinala co dedo o destino da xente, no caso de Filgueira Valverde estábase inaugurando, cando aínda non cumprira 17 anos, un escritor católico. Católico no sentido profundo, porque ele era un católico convencido, non era un católico externo, non era un católico só de ir á misa ou só de cumprir co precepto pascual, como decíamos na miña aldea, cando eu no ano 38, 39, 40, tiña que cumprir o precepto pascual a forza, porque nos levaba o mestre da escola pública todos os domingos á misa e nunha determinada época do ano había que cumprir o precepto pascual. No caso de Filgueira Valverde non, é algo que abrolla do seu corazón, que ten que ver naturalmente coa súa familia. A súa nai era monxa Paúl, que non teñen votos perpetuos. Hai unha figura moi achegada á familia de Filgueira, o pai era médico, que é outro doutor de La Vallina, que era extraordinariamente católico, e por si fose pouco, estudou no instituto con profesores moi católicos, sin excluir a Castelao, que foi profesor del de dibuixo, profesor bastante fracasado, porque, sen dúbida, foi moi importante na súa formación de galeguista, pero Filgueira Valverde dibuixaba mal e escribía moi mal. A súa letra é realmente difícil. Por lo tanto, aí non tuvo, como profesor de dibuixo, Castelao éxito. Outros profesores seus foron Pedro Sobrino Buigas, que era catedrático do que daquela non se chamaba bioloxía, ciencias naturais, pero era un especialista en petroglifos e escribiu o mellor libro que ainda existe hoxe sobre petroglifos. Pero o gran profesor ali é Antón Losada Diéguez. E Losada Diéguez pasa por ser no galeguismo de preguerra, digamos, a personalidade máis importante da liña católica do galeguismo. Pero el non era só un home de misa, el era catedrático de filosofía, foi no primeiro en Ourense, e era un home tan persuasivo como o Alonso Montero, que pola súa informalidade non veu dar esta conferencia, porque el foi quen persuadeu a Otero Pedrallo para que se fixese galeguista na época en que Losada Diéguez estaba de catedrático de filosofía en Ourense. Por traslado, ven á cátedra de filosofía de Pontevedra e ali Filgueira vai ter a sorte de atopar con el dentro e fora da aula, porque Losada Diéguez, creo que os sábados reunían na súa casa, no seu domicilio, a 5 ou 6 eruditos veteranos e logo a 3 ou 4 mozos que tiñan inquedanzas e un adolescente, porque era adolescente ou casi non o era Filgueira Valverde cando tiña 14-15 anos e aínda non estaba finalizando o bacharelato. E ali recibe a concepción galeguista identificada cunha concepción católica do acontecer da sociedade galega, do magisterio de Losada Diéguez.
Onte no acto de Pontevedra, Vítor Freixanes, que foi alumno en Pontevedra de Filgueira Valverde, recordaba unha cousa que eu creo que é moi importante. Dixo, eu agora cito a Vítor Freixanes, que na dixo foi Max Au. Max Au, que non se sabe se era francés, se era valenciano, se era o que era, e el dixo a nosa patria é o bacharelato. Rilke din que dixo que a nosa patria é a infancia. Celso Emilio repetía moito esta cousa rilkeana e mesmo fixo algún poema. A infancia ten a súa importancia, pero en todo caso o bacharelato cando era digno deste nome, o bacharelato de onte, o bacharelato marca moito as persoas. A Filgueira Valverde marcouno para sempre. Cando el ven aquí a estudar o primeiro ano da carreira de Filosofía e Letras de Dereito, que había un curso común, un curso chamado preparatorio, el ten 16 anos, el estuda dúas carreiras por oficial, porque así o mandaba a preceptiva da época, unha, Dereito, na que vai ser premio extraordinario, e por libre examínase na de Zaragoza. Aínda non sabemos por qué, porque non tiñan familiares, por exemplo, porque non escolleu Madrid, porque en Zaragoza examínase na Facultade de Filosofía e Letras e cursa a especialidade de Historia, que era o problema da nosa universidade, que había Facultade de Filosofía e Letras desde había moi pouco, pero só das 7 especialidades que había, por exemplo, en Madrid ou en Barcelona, só había unha, a de Xeografía e Historia. Este é o primeiro asombro que nos produce aos que, somos profesionais do feito lingüístico e literario, a biografía de Filgueira Valverde. Filgueira Valverde que pasa por ser aínda hoxe, e morreu hai 20 anos, casi. Filgueira Valverde que era no ano 35 unha autoridade mundial como estudoso da lírica galego-portuguesa do 13 e do 14, Filgueira Valverde non ven da filoloxía. Filgueira Valverde foi estudante de Dereito e foi dentro da Facultade de Filosofía e Letras, especializouse na especialidade que había en Zaragoza, que era tamén a que había aquí en Santiago, a de Historia. Non había filoloxía románica. O problema que arrastrou Galicia durante moito tempo. Os estudos científicos sobre o galego estiveron atrasados porque non saían filólogos da nosa universidade. De feito, é inevitable que eu agora faga unha pequena referencia autobiográfica. Cando eu terminei o bacharelato no ano 48 e en setembro dese ano vou a Madrid para matricularme, para buscar pousada e empezar o primeiro ano na Facultade de Filosofía e Letras, eu estudo en Madrid, aínda constituindo isto unha pequena carga para a economía de meus pais, porque era mellor que estudase en Santiago. As mesmas viaxes serían máis baratas. Recordo que paguei o 20 de setembro de 1948 nun vagón de terceira no Correo desde Ribadavia, 2 estacións antes de Ourense hasta Madrid, 24 horas de tren, 111 pesetas. A Santiago costaba 38. Pero eu convencín a meus pais que, salvo as viaxes, a pensión, a pousada, como decía eu, costaría o mismo, os libros o mesmo, a matrícula o mesmo, polo tanto a diferencia económica non era relevante. Porque eu quería facer filoloxía románica e, polo tanto, xa fixen os anos de estudios común. Este problema ainda o tuveron os que viñeron despois de min, Bernardino Graña, Méndez Ferrín e Ramón Lorenzo, que terminan os comuns aquí no curso 56-57, no 57 vanse a Madrid para facer filoloxía románica que non había aquí. Inaugurouse esta especialidade no curso 63-64. A primeira proeza, pois, intelectual de Filgueira é que non vindo da filoloxía, non vindo universitariamente da filoloxía, é dicir, el vai ser unha autoridade como filólogo nunha parcela que ten que ver coa filoloxía, a lírica medieval galego-portuguesa. Algúnas veces a xente entende que nós estamos facendo chauvinismo cando salientamos a importancia da nosa poesía do 13 e do 14. Pensan algúns que é un período importante no discurso literario galego, pero só dentro do discurso literario galego. Non é así.
a produción lírica do 13 e do 14 en galego-portugués, vamos a denominar así. Esa entidade lingüística é un dos capítulos importantes da lírica europea, e eu casi podría decir da lírica universal. Polo tanto, ás veces eu utilizo esta retórica de que se cadra neste momento en Chicago ou na Universidade de San Petersburgo, unha Universidade de Pensilvania ou unha Universidade de Roma, un profesor está explicando a Mendiño, a Martín Codas ou a Afonso X ou a Airas Núñez, está explicando queira ou non a partir do que Filgueira escribiu desde 1935 e, sobre todo, desde 1949. Porque no ano 35 el lee en Madrid, porque aquí non se podía ler unha tese de doutoramento, lee en Madrid a súa tese de doutoramento sobre a cantiga 103, no tribunal está de presidente o seu vello profesor, que o fora aquí, Armando Botarello, pero un vogal daquele tribunal é nin máis nin menos que un señor que se chamaba Américo Castro, co que debateu dunha maneira moi interesante de Filgueira Valverde, o alumno nese momento, quen estaba representando unha parte do tribunal. Pero eu tamén podría falar dunha experiencia. De vez en cando teño que falar de min, e perdonen que hable de mí, decía Unamuno, es que soy el hombre que tengo máis a mano. Cando eu fixen as miñas primeiras oposicións a cátedras, que gañei o 12 de decembro de 1956 e fun destinado como catedrático de Lingua e Literatura Españolas na Escola de Magisterio, pois esas oposicións, que foron unhas oposicións franquistas. Digo para aqueles que leron unha entrevista miña onte na Voz de Galicia, porque para opositar a unha función do Estado, neste caso a un posto de ensino, eu e todo o mundo tiña que presentar un certificado de penais, un certificado de nacemento, de ter feito o servicio militar, un certificado de non padecer enfermidade infectocontagiosa e un certificado de non padecer tampouco enfermedade infectocontagiosa de tipo político, de adhesión a los principios fundamentales del movimiento. Eu tiña un cuñado que tiña un medio amigo falanxista en Ourense, eu non sei nin como se chamaba, e dixo o meu cuñado Suso vai facer unhas oposicións, fírmalle aí o papel ese que hai que facer, firmou e acabouse. Daquela tamén era así xa de levadeiro. Pero, en todo caso, eu emitín un xesto franquista. Todos fomos franquistas. Eu caseime no ano 57 pola Igrexa, eu xa era ateo pola gracia de Dios, e caseime pola Igrexa. Os meus fillos no ano 60 e tantos tiñan problemas na súa escola porque dicían os rapaces, a ver cando nos invitas a la primeira comunión, a ver cando nos invitas. Tiñan 9, 10, 11 anos, xa casi iban ir ao servicio militar e ainda non fixeran a primeira comunión. Por fin un cura amigo fixo a primeira comunión, viñeran os meus sogros desde Madrid, foron eles de testemunhas, nin siquiera tiven que estar nese momento na igrexa. Franquismo todos o fixemos, emitindo signos franquistas. O que pasa que tamén hai que saber o que é vivir en dictadura, hai que saber o que foi a dictadura franquista e o que foi a dictadura franquista en períodos moi distintos, porque estou seguro que se eu oposito no ano 40 non me asina ese papeliño un falanxista de Ourense, antes examina os meus antecedentes, etc, etc. Pero, bueno, no ano 56, eu sempre digo que a dictadura franquista, como toda dictadura, é un penedo no que non hai fendas. Pero, a medida que vai pasando o tempo, aparecen algunhas regandixas. Esas regandixas é a tolerancia, donde, ademais, podíamos facer algo. Eu podía explicar Machado ou Federico García Lorca nas miñas clases dunha maneira distinta, e podía falar do compromiso, que era unha palabra prohibida, e aquí hai alumnos moi brillantes meus que ainda que logo foron pola economía deixaron a literatura, como Federico Ordaz Avecilla, que saben que eu falaba de compromiso. De compromiso daquela só falábamos comunistas, ou aqueles que a policía entendía que eran comunistas, porque todo o mundo que lía Rosalía era separatista, e todo o mundo que falaba de compromiso era comunista. Certo
que daquela tampouco había socialistas, porque eu estou falto de decir que eu ingresei no Partido Comunista en Lugo o 1 de maio, digo 1 de maio por darme pote, chegada foi o 2 ou o 3, o 1 de maio de 1962, no contexto das folgas de Asturias de abril e maio, porque, como dixo tamén Vázquez Montalbán, voz máis autorizada que a miña, se daquela nós batéramos na nosa tertulia, no noso entorno, no noso centro de traballo con socialistas marxistas, entendes? Socialistas. Pois, nós huberamos ingresado, nós éramos antifranquistas de esquerdas, e daquela non había máis saída, non había maneira máis de loitar colectivamente contra o franquismo si eras socialista, si eras antifranquista de esquerdas co Partido Comunista. Logo xa dentro do Partido Comunista, é dicir, cada un vai elaborando o discurso que vai elaborando, esa é outra cousa. Eu sigo aí, ainda son cotizante do Partido Comunista e gustaríame ser comunista algún día. Como son novo, igual dentro de 40 ou 50 anos, chego a ese estado de perfección, porque o comunismo é o compromiso co ben común, coa comunidade. Téñase ou non carné. De momento eu son cotizante. Non era comunista Filgueira Valverde. Isto non sorprende a ninguén. Filgueira Valverde é políticamente un home conservador e logo non fai falta insistir, pero todo o mundo sabe que foi un home profundamente religioso e auténticamente religioso. Tan religioso que eu diría que a súa moral, eso que é a dimensión moral dos seres humanos, que eu creo que é a dimensión máis importante que unha persoa ten, que é anterior, que é previa, máis importante que a dimensión profesional e que calquera outra dimensión. A súa dimensión moral é de raíz religiosa. E na vida de Filgueira Valverde hai un momento moi importante que eu supoño que foi moi dramático para el. Filgueira Valverde é galeguista desde sempre. Filgueira Valverde é realmente o gran creador do Seminario de Estudos Galegos no ano 23, outubro do 23. Ten el 17 anos. Ese é un relato que se ten dito 1000 veces. Un bo día deixan de ir á clase, alumnos de Dereito, alumnos de Filosofía e Letras, e van en peregrinatio a Loca Santa, a un lugar santo, a un lugar sagro, ao Castro de Ortoño, onde pasara algúns meses ou algúns anos da súa infancia Rosalía de Castro. E van investigando o románico da zona, preguntándolle aos vellos polas palabras, polos romances, etc., etc., e chegan ali e fundan unha institución que deciden denominar Seminario de Estudos Galegos, que de feito formalizase 15 ou 20 días despois na casa de don Armando Cotarelo Valledor, que fora anos antes catedrático de Filgueira e antes de Otero Pedrallo de Literatura Española. El vai ser o primeiro presidente do Seminario de Estudos Galegos. O galeguismo ven daí. O galeguismo ven daí porque Filgueira Valverde tense dito que é cofundador do Seminario de Estudos Galegos con Lois Tobío, con Ramón Martínez López, con Fermín Bouzabrei, é certo, pero no peor dos casos eu creo que Filgueira é un primus inter pares, pero este primus inter pares, ao lado de Bouzabrei ou de Lois Tobío, que están en cursos superiores na Facultade de Dereito e que son algo máis vellos, 2-3 anos máis vellos, é un primus inter pares que é o máis novo, pero que xa deslumbra aos veteranos pola erudición que ten, polas inquedanzas de investigador, etc., etc., etc. No Seminario de Estudos Galegos está o galeguismo xa de Filgueira Valverde, pero cando Filgueira chega á Universidade no ano 22 xa é un galeguista. E é un galeguista porque, claro, un sempre escoita na vida. Fálase moito da caída do cabalo de Damasco, pero este ano que estamos conmemorando a Filgueira Valverde, e Filgueira Valverde, entre as súas 5 ou 6 grandes obras, unha delas é a súa tese de doutoramento do ano 35 sobre a Cantiga 103. A Cantiga 103 é a da paxariña aquela que canta os 300 anos para facerlle ver a un monxe sanero de Armenteira
cal sería o goce que se experimentaría por parte dos benaventurados máis alá. Eu creo que na vida todos escoitamos unha paxariña. Hai un momento na nosa vida, quizás hai moitos momentos, hai moitas influencias, hai a influencia da familia, hai a influencia de Telecinco, hai a influencia de Belén Esteban, hai a influencia de tantas cousas. Pero de pequenos, cando daquela ainda non había instrumentos tan contaminantes como hai hoxe, e tan desinformantes, só capa de gran información, daquela un profesor podía marcarnos. Podía marcarnos un parente, podía marcarnos un amigo, podía marcarnos alguén que fixo servicio militar en Madrid e é un pouco letracerido e contanos cousas que os da aldea non sabemos. Pois moi ben, eu creo que sempre hai unha paxariña, como decía Afonso X, e como comenta na súa tese de doutoramento Filgueira Valverde, hai sempre unha paxariña na nosa vida. E a paxariña foi un discurso de Otero Pedrallo que foi mencionado aquí. Otero Pedrallo, en maio do 22, cando ia terminar o bacharelato en Pontevedra, Filgueira, pronuncia a súa primeira conferencia en galego en Pontevedra. A conferencia é sobre a aldea galega, un tema moi de Otero Pedrallo. Pronuncia esa conferencia nun marco especial, é unha exposición de Castelao, pero Otero Pedrallo non fala de Castelao, non fala da mostra de Castelao, non fala da pintura de Castelao, fala dun tema que lle é moi grato, a aldea, quen coñeza outros traballos sobre a aldea da época e posteriores, está Otero Pedrallo retratado de corpo inteiro, é o Otero Pedrallo conservador, é o Otero Pedrallo que cree que as esencias do país, da patria, da etnia, as esencias da terra de Breogán están nese pobo. Nese pobo que podría vir un marxista que di, pero que pasa fame, ese pobo que saca a pucha e dice, yo señor, vostede siga ben. Aí, claro, para as dereitas están as esencias do pobo, pero tan pronto como chega ao campo un pensamento mínimamente marxista e dice, sí, pero eses que teñen as esencias do pobo, tamén a lingua porque non poden ter outra, porque cando poden pasarse ao castelán, pásanse, cuidado, eses sacan a pucha, entonces o marxista dille, pero ese é un pobo escravizado. Tan pronto como se introduce no debate o elemento socioeconómico, realmente todas as teorías de tipo racial, de tipo identitario, etc., son bastante cuestionadas. Pero Otero Pedrallo falaba a convencido, aquel era un adolescente, hai unha carta en latín falando deste episodio de Otero Pedrallo a Filgueira Valverde que se chama Adolescénculus. Era un adolescente, un mociño, un adolescente aínda moi novo. Quedou prendado e dixo, oindo as túas palabras falando da aldea galega, eu entendín cal era o meu fogar, cal era a miña casa, Galicia. Cando el chega aquí, el é máis galeguista que Bouza Brei, que Martínez López, que Lois Tobío e que aqueles 6 ou 7 estudantes que o acompañaran a Ortoño para fundaren o Seminario de Estudios Galegos. Aquí estamos, pois, conxugando o galeguismo e catolicismo, pero na vida de Filgueira, como na de Otero Pedrallo, quizáis con outros matices, o catolicismo é sempre predominante. Tan predominante que Filgueira Valverde, no ano 1931, en Pontevedra, día 5 de decembro, 6 de decembro, está entre os fundadores do Partido Galeguista, con Castelao, con Alexandre Bóveda, con Víctor Casas, con Gómez Román, etc. Non só está entre os fundadores, e é unha das persoas que ten máis predicamento, porque é máis novo que os que acabo de citar, que Bóveda non, pero máis novo que Otero Pedrallo, máis novo que Cuevillas, máis novo que o arquitecto Gómez Román, etc. Pero ten o predicamento que teñen os veteranos, que teñen os vellos, porque é catedrático de instituto xa, con número 2, xa se sabe que nunha cátedra o do número 2 é sempre o que merece o número 1. Sí. Aquí tamén pode haber unha cuestión autobiográfica.
Bueno, xa é doutor cunha brillante tesis que é unha monografía exemplar do que hoxe se chama literatura comparada, e que daquela aínda non se chamaba así, non tiña nome o seu traballo sobre a Cantiga 103. É tan importante que el vai ser secretario técnico do Partido Galeguista do 31 ao 33, un pouco máis de 2 anos. A partir do 33, Filgueira empeza a sentirse un pouco incómodo dentro do Partido Galeguista. É o momento en que a dereita gaña as eleccións do 33 e é o momento en que o Partido Galeguista, que esencialmente é de dereitas, porque tampouco eran moi de esquerdas os que non eran moi de dereitas, como o propio Bóveda e o propio Castelao, pensan que o Partido Galeguista, o seu primeiro obxectivo é conseguir a autonomía, a que tiña Cataluña e acababa de ter o País Vasco. Pero os galeguistas non terán os votos suficientes nun plebiscito. Polo tanto, teñen que ter alianzas. A dereita non quere saber nada cos galeguistas. Eu creo que os grandes estudosos do feito galeguista non teñen a valentía de decir unha cousa que é moi simple, que é moi elemental, que parece baladí. Un partido de dereitas porque vai a interesarse por ter algún tipo de alianza política con un partido que fala o galego, el idioma de nuestras criadas, porque os partidos de dereitas son os partidos, en principio, dos señoritos, dunha concepción señoriteira das cousas. Bueno, isto é o que lle pasa hoxe a Mariano Rajoy. Mariano Rajoy non é un tipo torpe, pero é incapaz de decir unha palabra en galego, porque se algún día intentou decir unha palabra en galego, dice, hai 40 anos, era o que dicían nas cociñas as miñas criadas, e iso é unha cosa de criadas, e, por lo tanto, el sociolóxicamente está incapacitado para emitir signos lingüísticos en galego. Esta é a explicación, e, bueno, xa teño dado en varios artigos. Por lo tanto, que os partidos de dereitas teñan que pactar cun partido que ten como obxectivo fundamental, se é un partido nacionalista galego, que por táctica chamaronlle Partido Galeguista, pero era un partido nacionalista, está claro que as dereitas non pactan con aqueles que falan o idioma das criadas. As esquerdas, os médicos republicanos, os médicos socialistas, os médicos comunistas en Vigo, na Coruña ou en Ribadavia, coa súa muller e cos seus fillos falaban en galego? Non, pero son de esquerdas. E ser de esquerdas, como mínimo, aínda que non estamos moi capacitados para unírmonos contra a dereita, pero teremos que aprendelo, canto antes mellor, pero hai unha cousa que as esquerdas teñen. As esquerdas, hai unha realidade aí. É como se eu negase agora a realidade desta mesa. Se se produce un lume hai que escapar, eu, sabendo que hai esta mesa, escapo por ali ou por ali, porque non estou en condicións de avanzar por encima da mesa. É dicir, eu teño que saber que a mesa existe. Teño que pronunciarme intelectualmente sobre a mesa. É tan importante para min que deso dependa de que non arda no edificio. Entón, as esquerdas dixeron, o idioma galego existe, e ademais é o idioma do 90% da poboación. Hai unha tradición literaria e cultural en galego, polo menos desde Rosalía de Castro. Non lle pidamos aos de izquierda republicana e aos socialistas daquela que soubesen quen era Añón e Pintos. Eso saben hoxe os alumnos de bacharelato, pero daquela non o sabían eles. Dice, bueno, como nós temos que gañar as eleccións do 16 de febreiro, vámonos unir con eles, sempre nos van dar algúns votos, e logo tamén temos que axudarlle na campaña da autonomía o día 28 de xuño de 1936, o día do plebiscito, e por eso se gañou o plebiscito, non porque fose protagonista un partido exiguo minoritario como era o Partido Galeguista, sino porque votaron aqueles que non votaron con moito entusiasmo a autonomía, pero había un pacto. Era Izquierda Republicana, Partido Comunista, Partido Socialista, quizáis grupos anarquistas e algúns outros. No momento en que se produce eso, Filgueira Valverde, Otero Pedrallo, Vicente Risco, Vané Fontenla, etc., teñen problemas de conciencia. Cando decía o tal Alonso Montero, que segue sin vir, segue informal, que ese señor que non veu
que é un marxista dialogante que fala cos demais. Bueno, a mí gustaríame ser tan dialogante como Alonso Montero que presentou Díaz Fierros, pero o Alonso Montero que está aquí diante de vostedes é un Alonso Montero que certamente en algún momento, cando escribiu ese libro que se titula Xosé Filgueira Valverde, Biografía Intelectual, e que publicou Xerais hai un mes, hai momentos en que eu teño que facer un esforzo. Filgueira Valverde dice, non, desde o momento en que o partido pacta o Partido Galeguista cos partidos do Frente Popular, a miña conciencia non permite iso, a miña conciencia moral, que eu sei que é unha conciencia religiosa. Teño que facer tanto esforzo que se eu fose Filgueira Valverde eu estaría moi contento de pactar cos partidos do Frente Popular. Pero non era o meu caso, que eu tiña 7 anos daquela e ninguén me chamou para nada de pactar co Frente Popular, nin con ninguén. Supoño que non sabería o que... Sí, pero bueno, xa que estamos falando do Frente Popular, o día 1 de maio de 1936 eu asistín ao desfile que fixo como central o Frente Popular en Vigo e aprendín a primeira canción política da miña vida e o primeiro eslogan político, UHP. UHP, Unidos Hermanos Proletarios, que viña da Revolución de Asturias, e aprendí unha canción que Isá Díaz Pardo sabía completa, pero eu aprendín o estribillo. Que viva Lenin, que viva Carlos Marx, que viva la Tercera Internacional. E eu que era un neno inocente de 7 anos, que non lera o Capital de Marx daquela, que non lera o manifesto de Marx e Engels, dixen, bueno, Marx e Lenin, porque se dicía Lenin, así, cousa rítmica e tal, serán homes moi importantes nesta cousa política, decía eu, e non iba moi descamiñado. Pero que será a Terceira Internacional? Esa é unha das razóns polas que ingresei no ano 62 no Partido Comunista, para que me explicaran o que era a Terceira Internacional. Bueno, Filgueira Valverde escríbelle unha carta a Gómez Román, que era o secretario xeral do Partido Galeguista, aducindo as razóns de conciencia moral, simplemente, polas que el non vai estar nese partido. Cuidado, pero el vai seguir sendo galeguista, porque na polémica que houbo, ninguén citou, ou porque non quería facer esta cita, ou porque descoñecía este texto, que tan pronto como Filgueira causa baixa, iso ocasionou unha conmoción no partido, porque Filgueira era unha figura moi relevante. E non podía ser de outro xeito. Tanto que Castelao escribe unha carta de certa dureza contra Filgueira. Pero Alexandre Bóveda, que non tiña menos predicamento político que Castelao naquel momento, escribe na Nosa Terra, que é o órgano do Partido Galeguista, un artigo que eu podería agora resumir, pero basta con que cite textualmente, literalmente, unhas palabras. A partir de hoxe, Filgueira Valverde, onde queira que esteña, dicía esteña como os de Lugo, e ele era de Ourense e vivía en Pontevedra, onde non se di esteña, ni enseña, pero bueno, onde queira que esteña, Filgueira Valverde a partir de agora será un obreiro da causa galega. Ese é o leitmotiv do meu libro, porque era moi difícil ser un obreiro da causa galega no 36, no 37, no 38, quizás no 40, pero sobre todo a partir do 42, na obra escrita, na obra oral, conferencias, en determinadas actitudes, Filgueira Valverde é un obreiro da causa galega. Tan un obreiro da causa galega que a primeira vez que alguén defendeu a presenza do galego en 2 niveis do ensino primario foi Filgueira Valverde nas Cortes franquistas no ano 70, e iso pasou o que se chamaba a Lei Villar Palasí, a Lei de Educación General Básica. Claro, non é o mesmo ser un obreiro da causa galega no ano 70, o franquismo é xa como é, que no ano 38 ou que no ano 39, no ano 40, en que te pode matar calquera falanxista, porque non sei se vostedes saben que un comando falanxista de Pontevedra no ano 37 intentou asasinar a Filgueira Valverde. Por iso algúns dicen que tiña carné de falanxe, pero cando se ten carné de falanxe, tense carné de falanxe como expresión do seu ideario ou como seguro para que uns botarates non te maten. Cando eu asino
aquel certificado de adhesión a los principios fundamentales del movimiento, eso define a miña ideoloxía no ano 56, en que eu tiña 27 ou 28 anos, ou eso tampouco é un escudo, eso é un requisito estrictamente indispensable para que eu poida ser funcionario do Estado, simplemente. Para que eu poida clandestinamente, por exemplo, loitar contra Franco. Porque para loitar contra Franco había que estar vivo, non morto, e se eu non teño un salario, se eu non como, dificilmente podría estar militando clandestinamente a partir do 62 no Partido Comunista. Este Filgueira, a partir do 42, si se me permite a expresión, que eu creo que non é nada hiperbólica, dun xeito bastante consciente en determinadas institucións onde está, institucións franquistas, cando escribe determinadas obras de tipo literario, de tipo filolóxico, de tipo histórico, de tipo memorialístico. Eu creo que Filgueira está erosionando o edificio intelectual do franquismo desde dentro. Pouco. Algúns aspectos do franquismo, aspectos sobre todo que teñen que ver co galeguismo. O obreiro da causa galega está aí. Como estou vendo caras que asistiron á conferencia que pronunciei hai poucos días en Fonseca, pero teño que repetirme, é inevitable. Non podería decir agora que Filgueira Valverde non naceu en Pontevedra no ano 1906. Se mañán dou outra conferencia donde sexa, teño que decir que naceu en Pontevedra no ano 1906, non podo decir que naceu en Ourense no 1904. Pois ali tratei de poñer o acento nunha carta que lle escribe Piñeiro no ano 1951. E dille Piñeiro xa no encabezamento: onte, na Facultade de Filosofía e Letras tomouse o acordo de elevar á superioridade unha solicitude para que o Ministerio de Educación cree a sección de Filoloxía Románica na Facultade de Letras. E se é así, e di Piñeiro, e teremos que facer os esforzos para que sexa así, nesa especialidade ten que haber a cátedra de literatura galaico-portuguesa. Piñeiro sabía todo, era rigurosamente certo. Nese ano cursaba eu esa materia en Madrid, non con don Armando Cotarelo, que fora o titular, que morrera no ano 50, con outro profesor, pero eu estaba cursando esa materia en cuarto de carreira, que era segundo de especialidade. E engadía: e se é así, vostede non terá rival cando se convoque esa oposición, e, polo tanto, rexentará esa cátedra, pero que é unha cátedra, en principio, pouco política, é unha cátedra moi filolóxica, é unha cátedra de medievalística para explicar a poesía do 13 e do 14 e a prosa medieval, a crónica troiana, etc. etc. Porque explicando a Rosalía, ou explicando a Curros, ou explicando a Castelao, ou explicando a Xeración Nós, é inevitable falar de cuestións claramente políticas. Falando da Idade Media tamén hai que falar de política, pero de política medieval, cousa que lle interesaba moito o réximen de Franco. Pero Piñeiro di: xa nesa cátedra vostede coordinaría a todas aquelas persoas preocupadas polo problema do idioma galego, que, na miña opinión, fala Piñeiro, é o problema fundamental hoxe. Era problema estritamente lingüístico, como escribir, con apóstrofos, sin apóstrofos, etc., etc., etc. E, sobre todo, era problema social, quen fala o galego, a quen se dirixe o galego. Cando está dicindo que él, nunha especie de seminario, dirixiría a todos os preocupados, fosen universitarios ou non, pola problemática do galego, a quen está falando? A alguén que é só erudito en cuestións de filoloxía galega? Non, a alguén que aínda conserva, alá no fondo do seu espírito, un pouco do lume do ideario galeguista que tuvera no 23 o fundar o Seminario de Estudos Galegos, no 31 o fundar o Partido Galeguista, e no 36, cando el o día do plebiscito vota sí, que eso esquecino antes de decir, votou sí.
Por que votou sí? Votou sí, ou como votou sí? Votou sí ao Estatuto de Autonomía, igual que Bóveda e igual que Castelao, pero desde fora do Partido Galeguista, dito de outra maneira, desde fora das coordenadas do Frente Popular. El salvou aí a súa conciencia. Está de acordo coa autonomía, igual que Bóveda e que Castelao, pero non está de acordo en que hai que conseguir a autonomía coa alianza de forzas laicas e revolucionarias. E el vota desde fora do Partido Galeguista o mismo que desde dentro votan Otero Pedrallo, Castelao e Alexandre Bóveda. Hai máis cousas, por exemplo, cando no 48 Sánchez Cantón, figura fundamental tamén para entender a biografía intelectual de Filgueira Valverde, cando Sánchez Cantón e el fundan a editorial Bibliófilos Gallegos. Bibliófilos Gallegos ten unha denominación que parece que é só para producir libros de bibliófilo, libros exquisitos, libros moi ben editados, facsímiles de obras do XV, do XVI, e en efecto hai coleccións en Bibliófilos Gallegos deste tipo, pero Bibliófilos Gallegos convoca 2 concursos. O primeiro concurso de novela gallega. E por novela gallega, Filgueira Valverde, que é o que está na cabeza, e Sánchez Cantón entende, novela de escritor galego, e podía ser, por exemplo, un cura que estaba en Segovia desde os 10 anos, que mandou unha novela ao concurso, ou novela de tema galego, polo tanto, podía facer un señor que vivía en Tailandia, con tal de que falara, por exemplo, da vendima do Ribeiro, ou novela escrita en galego. A xente di, pero esta xente, Filgueira e Sánchez Cantón, son parvos. Home, son de dereitas, pero parvos non. Eles saben moi ben que esas bases non resisten a análise de ningún profesor de literatura. Non é novela galega que escribe un galego en Segovia. Tampouco é novela galega aquela que non ten nada que ver nin coa realidade presente, nin coa realidade histórica de Galicia. Incluso habría que ver se a novela en galego polo feito de estar en galego, pero bueno, en principio está no idioma de Galicia. Daquela tampouco eles, aínda que estaban dentro do réxime no ano 48, poden lanzar as bases de que por novela galega se entende só a novela en galego. Ese sería un signo separatista, na opinión do Ministerio da época. Polo tanto, ese signo non o poden emitir nin aqueles que están dentro das institucións do franquismo. E que sucede? Mandan 15 ou 16 novelas e a premiada é a única novela mala en galego, de Carballo Calero. A xente da Barreira. Cuidado, se hai un admirador no mundo de Carballo Calero son eu, pero a xente da Barreira é unha mala novela. Pero dá esa circunstancia que no xurado predominaban os galeguistas, Otero Pedrallo, Huevillas e tal, e deronlle o premio á novela en galego, a novela de Carballo Calero. Carballo Calero ten unha gran novela, que é Escorpio. Está escrita no galego lusista del, que é unha gran novela. A xente da Barreira é unha mala novela. Bueno, foi premiada polos galeguistas. É a primeira novela longa que se publica desde o ano 36. E iso débese a un concurso que está ideado e programado por Filgueira Valverde, que está erosionando desde dentro as cousas. Pero é que, ademais, un problema que tivo Galaxia a partir do 50, fúndase 2 anos despois, e publica os seus primeiros libros no 51, 3 anos despois, é que queren publicar textos, por exemplo, de pensadores europeos, alemáns, ingleses, franceses en galego. Por qué? Porque eso é algo así como pegarlle un puñetazo no bandullo ao réximen de Franco. O réximen de Franco decía que o galego estaba ben para a poesía, para a lírica lacrimóxena e para o conto folclórico, pero para a ciencia e para a filosofía non. E o que quere facer o gran ideólogo de Galaxia, todos, pero sobre todo Piñeiro, é que queren traducir a Heidegger, aquela famosa conferencia que ao final traduciuse ao galego e publicouse da Esencia da Verdade, pero tardou 4 ou 5 anos en ter autorización do Ministerio. Antes de que pensaran neso, os de Bibliófilos Gallegos pois promoven o mesmo. O que pasa que poñendo máis ben o acento nas linguas
de onte, as célticas, e nas linguas clásicas, e é cando premian o cancioneiro da poesía céltica, e o premio lévano dous galeguistas que se chaman Ramón Piñeiro e Celestino Fernández de la Vega. Si isto non é erosionar desde dentro o réxime, que eu non entendo nada do que foi a política franquista. Mutatis mutandis, e dixen outro día en Fonseca, é como cando o Partido Comunista no 48 decide, acabaronse as guerrillas. As guerrillas non se acaban porque o decida o Partido Comunista, que era o partido mayoritario na guerrilla galega e supoño que na española, porque están ali os guerrilleiros e algúns resisten. O pobre piloto colleron no ano 66 en unha aldea de Chantada. Por lo tanto, hai guerrilleiros que se mantiveron durante moito tempo en circunstancias verdadeiramente difíciles e que xa non teñen nada que ver coa loita antifranquista. Que di o partido desde o 48? O que hai é que meterse nas institucións. E cando a partir do ano 62 os sindicalistas de esquerdas, que están forzosamente no sindicato vertical, igual que eu estaba no seu, senón non podría ser alumno de universidade, desde dentro crean comisións obreiras. Bueno, pois un precursor de comisións obreiras, mutatis mutandis, é Filgueira Valverde. Porque ele está erosionando desde dentro o réxime franquista. E a súa intervención nas cortes franquistas no ano, a min gustaríame que quedase filmado aquelo, porque imaginádevos os procuradores en cortes, aqueles procuradores en cortes que fixeran todos a guerra civil, que eran militares, que foran gobernadores civís, que foran xefes de sindicatos, que dirixiran comandos de falanxe. Eses eran os procuradores en cortes. E de súpeto levántase Filgueira, que é catedrático dun instituto de Pontevedra e director do seu museo, o mellor museo provincial que había en España daquela. E dilles que chegou a hora de que a educación nos niveis básicos ten que humanizarse. Dito así, dirán que sí. Así como cando nos pregunta, usted é partidario das cousas boas? Todos somos. Ora, que entendemos por cousas boas? Se por cousas boas é que vivan ben os ricos e que cada vez vivan peor os pobres, pois iso non é moi bo. Entón, ele dice, aí están os nenos galegos, os nenos do Ribeiro, os nenos de Arzúa, os nenos de Coirós, os nenos do Caurel, os nenos de Cervantes, os nenos de Quiroga, que chegan á escola e tan pronto como chegan á escola ponse entre o saber e eles un tabique que é o do idioma, e polo feito de que teñen que entrar no mundo do coñecemento noutro idioma, non só teñen as dificultades inherentes ao feito de que non se utiliza o seu idioma para explicar as cousas, senón que iso é, dun xeito claro, a cuestionar o que ten de positivo o idioma dos seus pais, o idioma dos seus irmáns, o idioma dos seus xogos, o idioma das súas festas, o idioma dos seus contos, etc. Aquí produce un derrumbe psíquico. Pero isto non o digo eu, señores procuradores, fala Filgueira. Dixo no século XVIII o padre Sarmiento, porque, por exemplo, Antonio Rosón, tamén procurador en Cortes, daquela que defendeu o mesmo, pero con argumentos que lle deu Piñeiro, e Piñeiro deu textos da UNESCO. Pero citar nas Cortes franquistas no ano 70 textos da UNESCO é casi como citar a un pensador marxista. A UNESCO estaba mal vista, España estaba na UNESCO a forza, a regañadentes. Por tanto, Rosón, en certo modo, equivocouse citando a UNESCO. Filgueira, que ademais era moi salado, moi pillamán, que o era, cito tamén un frade do século XVIII que non é nin comunista nin separatista, que ademais é un sabio. Sabedes como termina a súa alocución? Dice, si seguimos o criterio do padre Sarmiento, etc., los niños gallegos quedarán bien agradecidos. Y ahora, señores procuradores, si me lo permiten, en la lengua de estos niños les voy a dirigir las últimas palabras. E as últimas. Si facedes isto, faredes un gran servizo ao ensino, faredes un gran servizo á patria, faredes tal. Isto é Filgueira Valverde. Filgueira Valverde non é só un erudito, non é só un profesor de literatura no Instituto de Pontevedra.
é un home que nunha institución tan franquista e tan antidemocrática como eran as cortes franquistas, cortes no sentido galego de expresión, pois, claro, realmente, isto foi Filgueira. Pero, bueno, parece que só atendo a dimensión máis ou menos política da súa biografía. Agora quixera decir algo do gran Filgueira. E a min pregúntame moitas veces cando coñecín a Filgueira. Eu coñecín a Filgueira, o meu primeiro encontro con Filgueira foi o 23 de abril de 1948. Parece que creí que eu teño boa memoria. Non, eu, como todo o mundo, selecciono. Eu, no ano 48, estaba cursando o 7º curso do bacharelato no Instituto Santa Irene de Vigo. Daquela, o bacharelato, que era o primeiro bacharelato franquista, o do ano 38, constaba de 7 cursos, antes o ingreso, e logo unha cousa que no franquismo pomposamente a reválida chamaban examen de Estado, que había que facer aquí. Bueno, eu estaba en abril do 48, 2 meses despois, tiño o bacharelato, e 4 meses despois fui estudar Filosofía e Letras da Universidade Central, que era como se chamaba en Madrid, a que hoxe é a Complutense. Pois o 23 de abril é o día do libro, e como é o día do libro, pois o Instituto invitou a alguén que sabía de Cervantes, e daquela o único profesor de instituto que daba conferencias sobre a lírica medieval, sobre Cervantes, sobre Camões, era Filgueira, non me pregunto. E veu Filgueira, e a nosa catedrática, Consuelo Burel, José Manuel, sónase Consuelo Burel, fixe unha edición de Garcilaso en Nanalla, Consuelo Burel, filla daquel famoso Julio Burel, que fora ministro, pois Consuelo Burel dixo unha cousa que a min me impactou, dixo: este profesor, don José Filgueira Valverde, catedrático e director del Instituto de Pontevedra, que non se sabe por qué non é catedrático de universidade. Eu tomei nota daquelo e, chegado a Madrid, 6, 7 meses despois, fixe unha pregunta máis completa: catedrático de qué? Porque, claro, para catedrático de literatura galaico-portuguesa, que foi logo litixio, tería que haber a especialidade de filoloxía románica, que non había, a razón pola cal eu marchei a estudar a Madrid xa antes de facer a especialidade. Eu coñeci a Filgueira falando de Cervantes, pero que, cando se di que Filgueira Valverde é un dos grandes estudosos da lírica medieval galego-portuguesa, dice algo que é rigurosamente certo. Habría que precisar que, en algúns momentos, quizás no 35, cando publica a súa tese de doutoramento, no 49, cando publica unha monografía sobre este tema, sí, daquela eu creo que é a máxima autoridade, e eu recordo que os opositores da miña promoción, e algúns anteriores, que son 56, e algúns posteriores tamén, cando preparaban o temario de 100, 120, 130 temas, e había 2, 3, 4 dedicados á lírica medieval galega, preparábamos o tema pola monografía que no ano 49 publicou en Barcelona Filgueira Valverde. Para que vexades a importancia que tiña Filgueira como estudoso da nosa lírica medieval, no ano 80 fomos a Treveris, Trier, que está cerquinha de Luxemburgo, Alemania occidental, moi occidental. En esa universidade había un congreso de filoloxía galega, que foi Filgueira Valverde, con Francisco García, con Piñeiro, Barreiro Fernández, Antón Santamarina, Ramón Lorenzo, eu, etc. Pero tamén viñeron os grandes espadas da lírica medieval galego-portuguesa, Celso Ferreira da Cunha, de Brasil, que xa fixera a edición de Martín Covas, Luciana Estegaño Picchio, que era unha especie de Meléndez Pidal como estudosa da lírica medieval, unha profesora que aínda vive portuguesa, Elsa González, que poucos anos despois faría unha antoloxía da lírica medieval que é unha antoloxía antolóxica. Pois ben, eu que coñecía algúns deles dixenlles que chegaría con ese mesmo día Filgueira Valverde. Entonces puxeron unha cara que non era de sorpresa, era de incredulidade. Pero Filgueira Valverde existe. Xa non se sabe se era un sabio contemporáneo, se existira
eu que sei, en tempo inmemorial, é como cando se fala de Homero. Homero non se sabe se foi un individuo, se foi un colectivo, en todo caso é unha entidade. Aquel día poñemos a Ilíada e a Odisea, e esa entidade que é un mito, que é unha lenda, que é unha entidade, chega ali. E non só chega ali como sabio que era, sino que nacea, era moi simpático, moi falador, comía con apetito, pese aos seus 75 anos, e ademais improvisaba cántigas que parecían as de Martín Codas e as de Mendiño. Entón quedaron pasmados porque todos eles, que xa eran sabios na súa materia, chegaran ao coñecemento da lírica medieval por este home que se chamaba Filgueira Valverde. Pero Filgueira Valverde, que é profesor de literatura desde o 35, catedrático, Filgueira Valverde, eu estuve hai 15 días en Amarante, Portugal, unhas xornadas galaico-portuguesas, e atopei ali a 2 ou 3 profesores, algún especialista en Camões, e todos me confirmaron que o libro que no ano 58 publicou en Barcelona sobre Camões, Filgueira Valverde, ainda é un libro de consulta. E, bueno, xa que o meu primeiro encontro foi o tema Cervantes, porque a conferencia que nos deu ali no Paraninfo do Instituto Santa Irene foi Cervantes e os niños, en castelán, naturalmente, daquela. Pero, bueno, decíame non hai moitos días un gran cervantista que é profesor de literatura española no Instituto de Vigo, na Universidade de Vigo, José Montero Reguera, que ti coñecerás, pois decíame que hai un artigo del publicado no ano 48 na revista de Filoloxía Española sobre o amor trovadoresco no Quixote, que tamén ainda é un traballo de consulta. Por qué? Porque aí Filgueira, que era un especialista que sabía expanderse, Filgueira sabe moito de lírica medieval galega, occitana, catalana, francesa, italiana, pero coñece moi ben a concepción que do amor e que da muller ten sobre todo a lírica trovadoresca. Cando Don Quixote, en infinitas ocasións ao longo das 2 partes da novela, concibe a Dulcinea e a concepción que ele ten da muller e do amor, está trasladando criterios e conceptos que venen da lírica trovadoresca. E isto non mo vira ninguén hasta que o publica no ano 48 na revista de Filoloxía Española Filgueira Valverde. Filgueira Valverde é un home que traduce o primeiro en España por Clodel, traduce ao galego e fai unha pequena pero moi sagaz introducción. Por Clodel era un poeta católico, pero por Clodel non sei se interesa a súa condición de católico, pero si interesa a súa condición. Un poeta católico é importante, como católico si é poeta. Como un poeta social é importante se se chama Celso Emilio Ferreiro, porque a súa poesía social é poesía, porque logo hai poesía social que, se é moi mala poesía, pois é mala como poesía, é mala como socialismo tamén. Este Filgueira Valverde, é dicir, que ten... Como vamos de tempo, señores? Entón vamos a facer coloquio. Eu termino agora só pido 25 segundos, que serán 26, que dixeno onte ante un público moito máis heteroxéneo en Pontevedra, no acto da Xunta de Galicia, non no acto da Real Academia Galega, dixen si por unha desas cousas que a veces suceden na historia, porque na historia suceden ás veces falcatruadas, supoñamos que non existise Filgueira Valverde, ou que alguén suprimise a Filgueira Valverde do acontecer cultural de Galicia, pois amputaríase un capítulo fundamental da cultura galega dos séculos XIX e XX. Evidentemente non foi un revolucionario, non foi un heroe, foi alcalde durante 9 anos con Franco, pero foi un alcalde no franquismo, non foi un alcalde franquista, como foi procurador en Cortes, pero foi un procurador en Cortes no fondo antifranquista, foi sempre un sabio,
repito, sería eu sei que non son moi bon marxista, pero sería eu un pésimo marxista se non tratase de entender a grandeza que tivo en moitos momentos da súa vida e en casi todos os momentos da súa bibliografía. Gracias a todos.